Tristes esta reunión a nós e, bueno, creo que... ...no que vivíamos o ano pasado, durante o mes de marzo e abril, e introducir un institucional chegaríamos e nesa mesma línea seguimos. Como que que máis queredes que entendedes que nos podamos facer, porque ángeles e máis xeus, as dúas conselleiras temos manifestado a nosa contrariedade e solicitado que se retire ese artigo o regulamento da Lei de Costas nos dixen xa pasan eles directamente a falar e todos nos... Bueno, pues nada, moi boas tardes a todos. Dicío anteriormente, explicou no Rosa e queda dito e ademais con moitísima claridade. Dende lonxe, todo isto, pois, todo tipo de autorizacións. Vamos a ter unha xuntanza cos representantes do sector da cadena marindustria, porque están tremendamente preocupados ante esta lei de cambio climático que introduce un artigo que ven a modificar, dendo noso punto de vista, a lei de costas e o período de duración das concesións. Polo tanto, eles están preocupados e nos pois, vimos a falar con eles, a analizar o informe que temos da asesoría xurídica da Xunta de Galicia, donde manifesta que o artigo 18.3 e 18.4, tal cual están redactados, son inconstitucionais. Ese informe tamén está avalado por o informe do Consello Consultivo que saiu no día de onte e que ven a decir exactamente o mismo. Aplican un criterio de retroactividade que é inconstitucional e, por suposto, deixa a todo o sector nunha inseguridade xurídica ca que é difícil traballar, ca que é difícil conseguir que o sector poida seguir facendo inversións para seguir tendo as súas instalacións da mellor maneira posible para seguir respondendo a ese retos de calidade que ten Galicia nos seus produtos do mar. E nós, pois, unha vez máis, lle queremos insistir á ministra de Transición Ecolóxica que analice con calma o que se lle está dicindo dende Galicia ca máxima lealdade, porque o único que pretendemos nós é seguir defendendo unha industria vital para Galicia, que esas leis non veñen a aportar nada novo, solamente, pois eso, dar inseguridade, generar malestar, e esas declaracións que están facendo nos medios de comunicación, pois a min, persoalmente, me teñen doído bastante, porque o que non se lle pode facer ao sector é mentir, e eso non o vou a consentir. Se lle está trasladando ao sector que a única que deu un informe desfavorable a unha prórroga foi a Xunta de Galicia, cando eles saben que eso non é así, a Xunta de Galicia regula unha actividade que se desenvolve nun terreo que é titularidade do Estado e é o Estado que fai un informe preceptivo e vinculante se lle dá ou non lle dá o período concesional a esa instalación. Se o Estado non lle dá ese período concesional, dende logo nós non lle podemos permitir desenvolver a actividade. Polo tanto, que deixen de engañar o sector, que se senten co sector nunha mesa de traballo constructivo, que retiren ese artigo 18.3 e 18.4 da Lei de Cambio Climático e que, se queren modificar a Lei de Costas, por suposto, que nos sentaremos a traballar con eles, como digo, dunha maneira leal, constructiva, e o sector está na mesma. Yeah.